Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saudos dende Ribadumia. Empeza unha nova edición de Falemos e hoxe estarán connosco o portavoz do Partido Socialista no Concello de Portas, concello pequeniño, inferior a 3.000 habitantes, pero que ten moito que contarnos, entre elas porque colle parte do camiño portugués e é un concello eminentemente rural, pero que a súa principal actividade está vinculada ao viño da denominación Rías Baixas. Estará connosco Manuel Flores, que é o portavoz do Partido Socialista. Estará connosco tamén José Luis Villanueva, que é o presidente de parquistas da agrupación de parquistas de Carril. Bueno, hai moito que contar sobre esta ameixa de Carril, a súa fama, as súas festas, a súa orden da ameixa co nomeamento de damas e cabaleiros, pero tamén as súas diferencias e o seu división coa cofradía, que aínda que ten menos actividade que a agrupación de parquistas, pero que, bueno, esta singularidade ou esta división, lóxicamente, pois complica un pouco as cousas. Nos contará isto, máis como vai a mellor campaña de o marisqueo nos parquistas de Carril. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis, co presidente do Clúster de Turismo de Galicia, un dos sectores e un dos, sectores ou multisectores que funcionan ben en Galicia e que dan. Cesario Pardal, moi boa noite, benvido. Moi boa noite. Que balance facemos deste 24 de récord, de éxito, non de borrachera, non, borrachera de éxito? Non, a verdade é que o sector afrontou este ano con moi boas expectativas. A campaña de verán non empezou francamente como se esperaba pola climatoloxía, pero a partir da segunda quincena do mes de xullo empezouse a recuperar. Faltan 2 meses para rematar o ano, pero eu creo que vai a ser un bo ano se esos 15 días de choiva houvesen sidos de sol, pois estaríamos falando de un ano récord, pero aínda así vai a ser unha moi boa campaña de turismo. Non só a nivel numérico, sino que tamén ten que ser a nivel de negocio, non? Para toda a cadena do clúster, que engloba moitos máis sectores e moito máis PIB do que é recoñecido, non? Efectivamente, sí, o que se recoñece é un 14% do PIB, como ti ben dís, pero hai moitos sectores que non están recoñecidos. Eu sempre poño os mesmos exemplos: os panadeiros, os carniceiros, as tendas de legumbres, os gestores administrativos, os asesores, as empresas de prevención de riesgos laborales, o transporte público. En definitiva, hai moita xente que come de unha economía que, bueno, eu recordo en tempos de pandemia que tivemos que pechar as nosas portas porque non había turistas. E foi unha das primeiras empresas, por así decirlo, en levantar cabeza. Cales son as nosas fortalezas de Galicia, señor Pardal? Bueno, eu tamén sempre digo o mismo, que a principal fortaleza somos nós, os galegos. Por fin empezamos a creernos o valor que temos e o que temos aquí en Galicia. Aínda hai moita xente que non se cree realmente o que temos. Non temos que pensar que non somos unha potencia en turismo, porque sí o somos. Estáse demostrando nos 10 últimos anos. O sector turístico é un dos máis importantes de Galicia, máis importantes que incluso a pesca, que representa tan solo o 5% do Produto Interior Bruto. Xenera o turismo 150.000 postos de traballo directos. Por lo tanto, eu creo que é unha das industrias máis importantes que temos en Galicia. É unha industria que non contamina, que hai outras industrias que sí contaminan. O turismo non contamina. O que sí que temos que seguir traballando para facer do turismo unha empresa sostible. Unha palabra que está ahora en boca de todo o mundo, e sí que temos que seguir traballando conxuntamente cas administracións para intentar de alguna maneira que isto axude a todo o mundo, incluídos pois a población e a veciñanza,
que hoxe en día hai algunhas voces díscolas que están facendo claro, moitísimo mal ao sector, e están xogando con esas matizacións erróneas e equívocas que están transmitindo á población, están xogando con postos de traballo e co pan dos nosos fillos. Toda a vida fomentando o turismo, que veñan aquí agora que non. Sí, a min faime auténtica gracia esta xente que agora está renegando do turismo. Acórdome perfectamente en épocas de pandemia cando se sentaban co sector para ver en que nos podían axudar, e agora están utilizando términos que para nada son reais, e desde logo a min gustaríame levar a algunha destas persoas a Plaza do Obradoiro hoxe, o Paseo de Silgar, e que me diga a ver cantos establecementos están abertos. A ver onde está. O 25 de xullo si, sí, estaba rotado. Sí, o 25 de xullo, pero xa o sabe todo o mundo. Xa o sabe todo o mundo. Tamén cando é a festa da Almeixa de Carril, en Carril, sabemos que está todo cheo. Por lo tanto, estáse xogando dunha forma inequívoca e dunha forma errónea con postos de traballo que para nada é a realidade do sector. O sentidiña é importante, non? Para todo. Indudablemente. E aquí hai riscos. Claro, hai modas que son complexas. Hai riscos moi grandes e isto falle moito mal ao noso sector. Moitísimo mal. Porque para nada somos un destino que este masificado, para nada. Sí que é certo que en determinados días, en determinadas horas, pois hai uns fluxos turísticos que son moi elevados, pero na aldea o día da festa. Indudablemente o 15 de agosto non hai coches sempre nas aldeas, hai un montón de festas en todos os pueblos, polo tanto non se pode decir que hai esa masificación, porque desde logo non é certo. Volvo a repetir, a min gustaríame levar a algún desos que falan desa masificación hoxe, pois a un término, a un destino tan turístico como pode ser o Salnés, Sanxenxo, a Mariña Lucense, Costa da Morte ou mismamente Santiago de Compostela. Señor Pardal, cando falamos de turismo, para refrescar un pouco coa audiencia, falamos de turismo e pensamos nas Rías Baixas, que é onde, lógicamente, esta televisión ten máis audiencia, porque é a zona nosa de cobertura, dende o Barbanza, dende todo o que é a ría de Arousa polos dous lados, pero lógicamente a capital do turismo sigue sendo Sanxenxo, Grove e de aí para arriba, non? Aínda que Pontevedra sempre foi a capital das Rías Baixas, pero sí, a capital do turismo está un pouquinho máis aquí na costa. Pero o turismo tamén é agora. Digamos que como se chama, o outono gastronómico, as castañas, o paisaxe. Sí, hai un turismo máis alá da zona estival. Claro, e cando falamos de turismo non só falamos de turismo de costa, tamén de interior. Efectivamente, bueno, pois agora recentemente vimos de poñer en marcha a través da Xunta de Galicia dun proxecto que é o outono gastronómico, levase celebrando 18 anos nas casas de turismo rural, pero o turismo de interior pois sempre pois ten a máxima número de visitantes pois fora da temporada estival. Hai que decir que xa nestos momentos 6 de cada 10 turistas que veñen a Galicia veñen fora da temporada estival. O que temos que tratar é de seguir desestacionalizando. Como se consigue esa desestacionalización? Pois con máis conectividade aeroportuaria, con máis frecuencias de AVE á meseta, con máis conexións, desde logo que a conectividade é un factor importantísimo para atraer turistas á nosa comunidade. Logo falaremos dela, pero antes, incluso deste outono gastronómico, os bonos turísticos da Xunta, as axudas da Xunta, para, digamos que, non só que os operadores turísticos fagan paquetes, sino que o resto da veciñanza, o resto dos paisanos, e poidamos disfrutar, non? Con rebaixas, con bonos, non? Sí, aí, bueno, pois esta foi unha idea do clúster no momento da pandemia, que puxose en marcha ese bono que agora é bono turístico, antes era un bono sanitario para agradecer o traballo. A Xunta de Galicia acolleuno con vos ollos, agora nestes momentos pois estáse convertindo nunha estrela
porque axuda a desestacionalizar. Hai moitas casas de turismo rural, por exemplo, moitos hotéis que o millor viven destos bonos durante estos meses que non hai tanta afluencia de turistas. Por e que poñen en valor a economía local, as castañas, os cogumelos, efectivamente, a comida gastronómica, a gastronomía, claro, as bodegas, esos paquetes turísticos que van correlacionados co tema das rutas turísticas do selo do enoturismo, pois é desde logo que é unha posta en valor. E falamos de, bueno, o máis importante, como somos os galegos, a nosa maneira de ser, a nosa maneira de vivir, que papel xoga a innovación e a inteligencia artificial para un sector tan, digamos que tan necesitado de esta tecnoloxía? Pois é o principal reduto que temos hacia rentabilidade dos nosos negocios. A inteligencia artificial xa se está aplicando en moitos establecementos turísticos. Isto hubo un antes e un despois da pandemia. Avanzouse moitísimo e xa moitas empresas turísticas galegas xa teñen departamentos de inteligencia artificial, de IA. Isto veu para quedarse, desde logo que nos procesos do check-in, do check-out, de promoción, de contratación, desde logo que eso repercute moi positivamente, posto que ese traballador que antes tiña que estar atendendo pois esa serie de chamadas ou esa serie de encuestas, agora pois hai unha máquina que vai seleccionando e ao final pois quen remata a faena pois é o traballador, pero iso facilita moitísimo o traballo. Desde logo que aqueles establecementos que hoxe en día que non estén en internet, pois desde logo que non son nada competitivos. E tamén axudan as cousas de datos, o posicionamento, claro, desde logo que sí que influyen. Hoxe en día pois xa hai cobertura casi dun 95% todo o territorio galego, si que hai algunhas zonas que aínda están, por así decirlo, ensobrecidas, pero podemos competir con aquel destino xa por esa cobertura. Que sigue promocionando o clúster? Andalucía, Málaga, que acaban de estar por ali, Fitur, que está nada, a 2 meses. Digamos que o clúster o que fai é axuda aos empresarios a vender o seu produto. A promoción a teñen que facer as administracións e o sector empresarial acompaña as administracións. Isto é o que logrou o clúster nestos 10 anos, de acompañar as administracións para, primeramente, as administracións promocionar o territorio, como fixo ahora a Diputación de Pontevedra, que fixo 2 workshops, un en Málaga e outro en Madrid, e desde logo que axudaron a que 27 empresas da provincia de Pontevedra foran a presentar ese destino conxuntamente ca administración, ca Diputación de Pontevedra, no que estuvo o presidente da Diputación en Málaga e acompañado pola pola diputada de Turismo Nava Castro, que tamén estuvo en Madrid. Pois ao final estas empresas o que van a facer é vender o seu produto turístico aos turoperadores e as agencias que veñen a esos workshops. Isto é necesario facelo. Todo o que está no escaparate é o que se vende, o que está no almacén non se vende. Por lo tanto, é necesario seguir facendo este traballo. De feito, o ano pasado o clúster fixo un traballo de promoción conxuntamente ca Xunta de Galicia en Portugal. Este ano pois veuse incrementado casi en un 10% o número de portugueses que pernotaron en Galicia durante a temporada estival. Por lo tanto, hai que seguir. A promoción e a relación son vitales. Son vitales, posto que o que decía, o que está no escaparate o que vende, e se non está Galicia vai estar outro destino que vai estar vendendo o seu destino. Por unha cuestión de tempo, métame nun paquete ou nun bocadillo os camiños, porque non é só o camiño, hai quen da que aquí nos toca máis o camiño, vale? Pero os camiños de Santiago e tamén os paquetes turísticos ou a importancia que teñen os concertos musicais e que a Xunta está promocionando tamén como paquetes brutales, ¿no? que moven moitísimos miles de personas e ubican, posicionan ciudades
a nivel do mundo, dos seguidores dos principales artistas, non? Indudablemente o Camiño é o maior escaparate que ten Galicia frente ao mundo, nos posiciona. Moitos dos turistas internacionais que temos en Galicia pernotando, pois veñen a través do Camiño de Santiago facendo esa peregrinación. Desde logo que a Xunta de Galicia desde o ano 93 tuvo un gran acerto en seguir promocionando esa serie de camiños, 7 camiños que están homologados e que son patrimonio da humanidade. Hai algúns concellos que xa lle gustaría que pasara o camiño, hai concellos que teñen rutas de senderismo, chamadas variantes espirituales ou propiamente rutas de senderismo que teñen moitísima aceptación. E desde logo, si lle dis a algún paisano da zona de Vilanova, oye, por aquí pasarán turistas, como van a pasar por aquí, perdón, peregrinos? Vemos como cada vez hai máis peregrinos nesa variante espiritual, por lo tanto, benvido sea. Nos tamén lle decimos sempre á Xunta de Galicia que os camiños non se deben de promocionar xa en temporada estival. Temos que facer promoción fora da temporada estival para intentar atraer ese número de turistas que veñen a Galicia. Pero bueno, tamén temos que tratar outros produtos turísticos que temos en Galicia, porque non só é camiño, aínda que ese é o principal escaparate, pero hai outros produtos, como pode ser o outono gastronómico, como pode ser o programa de Galicia Destino Sostible, que puxemos en marcha tamén en colaboración ca Xunta de Galicia. Indudablemente hai moitos paquetes turísticos e hai unha serie de recursos todavía que non están paquetizados e que hai que traballar sobre eles. Se lle parece, señor Pardal, poñemos, aínda que sean con respostas un poquinho máis breves, pero posicionamento do clúster e posicionamento tamén, bueno, para que axude a crear opinión ante riscos ou, bueno, amenazas que poidan estar por aí. Por exemplo, a tasa turística que quere implantar Santiago e que a Xunta, lógicamente, pues acabe de decir, faga usted o que queira. Bueno, nós nos posicionamos directamente, dixemos que tasa turística non. Tasa turística non. Foi o que falou o sector, foi o que falaron as asociacións maioritarias de Santiago, tanto Unión Hosteleira como a Asociación de Hostelería de Santiago. Nos respaldamos esa proposta dos nosos asociados. Por que decimos que non? Pois porque Santiago ten unha ocupación media do 60% anual. 60% anual. Eso quere decir que a día de hoxe a ocupación en Santiago é do 35%. Que me estás contando? Cando hai outros problemas que son máis difíciles de atallar. Santiago ten outros problemas. Hai un problema, por exemplo, na dársena de Xoán 23, no que hai indixentes desnudos pinchándose e facendo as súas necesidades. Esa é a primeira imagen que ten o turista cando chega a Santiago. Ou non hai conexións co aeroporto, non hai taxis. Hoxe en Santiago hai un congreso de 1.700 persoas, estánse queixando porque non hai medios de transporte para moverse desde o Palacio de Congresos. Eso sí que son realmente problemas. Cando se crea na colaboración público-privada, cando a un se lle enche a boca de falar da colaboración público-privada, o primeiro que ten que facer é reunirse co sector e atender as prioridades e as necesidades do sector. Xa o dixo antes, pero as manifestacións, digamos que antiturismo, que se expoñen de moda pois hasta en Tenerife ou en Canarias ou en Adeje, Cataluña ou, bueno, por aí, lóxicamente isto o clúster valora que non. Desde logo que é algo moi negativo, pero hai que falar tamén da ocupación. Volvemos outra vez á ocupación. Que ocupación teñen nestes lugares que están facendo manifestacións? 95% de ocupación. Frente a destinos que temos un 60% de ocupación, en meses que temos un 30% de ocupación. Eu poño un exemplo. Se hoxe alguén colle Booking e mira en Sanxenxo cantos hoteles hai en Booking, hai 4 hoteles. 4 hoteles frente a 45 viviendas de uso turístico. Quen xenera riqueza? Entonces, eu creo que temos un problema, unha realidade que hai xente que non quere ver todavía. Que hai que facer, que ten que facer a Administración, a Xunta, en este caso, coas viviendas turísticas? Exixir máis normativa? A Xunta foi a primeira comunidade que sacou un real decreto no ano 2017
para regular este tipo de establecementos. A pesar de que ese reglamento foi feito nunhas condicións que nada teñen que ver ca situación actual. Claro. Por lo tanto, é como cando lle faz un traxe a un neno na primeira comunión e queres que ese traxe lle valga cando se vai a casar, a un enterro ou a unha festa. Por lo tanto, estamos noutro momento determinado. Nós desde o clúster pedimoslle á Administración, á Xunta de Galicia, que ese decreto se modifique, que se adapte á situación actual, pero tamén lle decimos aos ayuntamientos que despois de 7 anos se deron de conta de que teñen un real problema. E hai que decir que hai ayuntamientos en esta zona do Salnés que nesta zona pois temos o ayuntamento que máis viviendas de uso turístico ten, que é Sanxenxo, que ten 3.700 viviendas de uso turístico legales. Tiñeu anotado 3.000. 3.500, marca Orrea, pero cas licencias que están pedidas está en 3.700. 3.500. E, a ver, as viviendas dan negocio, dan vida a moita xente, porque a pero hai que controlalas. Porque a maioría son de particulares que sacan unha renta por aí. Efectivamente, parecenos ben. Claro. Parecenos ben. Sempre e cando sea unha actividade empresarial. Vale? Cando sea unha actividade empresarial, xogamos todos cas mesmas reglas de xogo, é dicir, dado de alta en autónomo, licencia de actividade no concello, e a partir de aí xogamos todas cas mesmas reglas. Ahora non se están xogando cas mesmas reglas ao sector. Por eso, entonces, por lo tanto, falta regulación por parte... Falta unha regulación que se adapte á situación real que temos nestes momentos. E a falta de personal para a hostelería, como se pode arranxar isto? Porque é unha das grandes preocupacións. Moi difícil. Moi difícil. A falta de personal é un problema moi grande e aínda por arriba hai que sumarlle a falta de viviendas para ese personal. As condicións do personal... As condicións están pactadas, é dicir, hai un convenio que está firmado, respétanse esas condicións laborais. Cal é o problema? Que temos pois unha oferta de empleo que está estacionalizada e a xente pois quere unha estabilidade laboral. E iso é o que hai que buscar, esa estabilidade laboral. É a pescadilla que se morde a cola. Que facemos con as comunicacións? Que antes decía vostede, no tren e no AVE, difícil. O que nos está pasando, non? Sí, é dicir, o descrédito de Renfe e do AVE, brutal estas semanas, brutal. Sí, a verdade que é unha desgracia o que está acontecendo con Adif, con Renfe. Decía esta mañán un liberado sindical que decía que as infraestructuras que ten hoxe en día Adif e Renfe non están adaptadas á cantidade de trens que hai. Isto pasa o mismo que cos destinos que teñen maior afluencia de turistas, é dicir, un autobús ten 55 plazas. Desde logo que se metemos 200 personas nun autobús vamos a ir incómodos. Con algúns destinos está pasando eso. Con algúns destinos en determinados días, en determinadas horas, entre os turistas e os excursionistas, pois ao final está sucedendo isto. Por lo tanto, hoxe en día que a inteligencia artificial está o día... Pero se sabe antes o que vai haber. Efectivamente, hai que planificar. Eu vou a repetir, ano 2027, eu non quero ir tamén no ano 2027 que hai unha masificación. Non, señores, estamos a 2 anos, vamos a planificar. E como se planifica? Pois ti non podes meter en un destino máis personas que o número de camas que hai. Non podes despois empezar a abrir pabellóns polideportivos. Temos problemas cos grandes movedores de pasaxeiros ou de personas, que é o tren e o avión. Sí. E no avión temos 3 aeroportos, pero o aeroporto máis importante está en Oporto. Sí, ojalá houbera unha boa conexión ferroviaria co aeroporto de Porto. Que tamén nos falta. É algo que o sector tamén demanda, é algo que nosos... E isto como se pode arranxar a medio plazo? Bueno, a corto nada. Non hai forma de arranxalo, posto que na actualidade pois hai unha serie de transfers
desde Galicia ao aeroporto de Portugal. O que está claro é que entre os 3 aeroportos hai 12 conexións internacionais e en Oporto hai 120 conexións internacionais. Hoxe en día o turista... Non competimos, Galicia non compite con Oporto. Para nada. O que compiten son os aeroportos compiten entre eles. Pero compiten por ter destinos, pois 2 destinos a Madrid, 3 destinos a Madrid, 2 a Málaga, 2 a Almería, e non temos destinos internacionais, que é o que posiciona. En Oporto hai 27 hoteles de 5 estrelas, 27. En Oporto abre un hotel cada trimestre. Oporto ten 15 millóns de pasaxeiros no aeroporto. Os 3 aeroportos galegos teñen 5 millóns de pasaxeiros. Gracias que temos este aeroporto... Un tercio. Efectivamente. Gracias que temos este aeroporto tan cerca da nosa comunidade, que nos beneficiamos moito del, porque o turista internacional entranos moito por Oporto. Señor, Fitur 25 está aí. Na volta da esquina. Xa está todo preparado. Bueno, ademais, sí. o stand de Galicia do ano pasado... Sí, levou o premio de mellor stand institucional, en honor a auga, non? Sí, en honor a auga. E o que teñamos moita auga nos beneficia como atractivo, non? Nos beneficia como atractivo, e aparte estamos nos convertindo en refuxio climático, é dicir... poder dormir cunha camiseta no mes de agosto, eso é un auténtico luxo. Se aínda por enriba lle sumamos que temos agua, gracias a Dios, nos nosos embalses, porque chove, para manter estas paisaxes que temos ten que chover, desde logo que nos vindeiros anos Galicia seguirá subendo o número de visitantes e de turistas. Fitur sigue sendo unha cita ineludible. Ineludible. Hai que ir sí ou sí. Sí ou sí. O que non está, non vende. Bueno, hai moitas veces que a xente pois pensa de que non se fai traballo nestas feiras, pero indudablemente que Fitur é a feira de turismo máis importante de Europa. Se cerran moitos negocios, e se non se cerran ali, se pon a primeira pedra para poder cerralos, porque ao final todo o sector está ali, e fanse moitísimas transaccións e moitísimos negocios. Señor Bardal, foise o noso tempo, remático que vostede queira, última reflexión. Nada, a última reflexión é que está xa posto en marcha o clúster transfronterizo con Portugal. Con Portugal é algo que levamos traballando desde fai 2 anos e medio con nosos homólogos portugueses. O que se quere facer é construir un único destino en 2 países. Eles teñen moito traballo adiantado no tema internacional. O turista americano e o turista canadiense é moi importante para nós. Teñen 3 conexións a Estados Unidos e 2 conexións diarias os portugueses traballan moi ben todo este efectivamente sector. Entonces, bueno, pois é unha alegría poder poñer en marcha a Xunta de Galicia máis Porto Norte, bueno, pois sacaron adiante este proxecto, con o que estamos facendo a cimentación. Esperemos de que seamos capaces de buscar sinerxias con nosos homólogos portugueses. Por outro lado, pois seguir animando tamén os galegos nesta parte do ano pois a moverse entre as nosas provincias e que coñezan destinos que o mellor descoñecen da nosa comunidade. Señor Bardal, foi un placer contar con vostede nesta edición. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Moitas gracias a vos, Antonio. Gracias. Nos vamos a publicidade, demandos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a José Luis Villanueva, presidente da Agrupación de Parquistas de Carril. Hasta ahora mismo.